Nun concorrido acto cos escolares do Salustiano Reieiras como público de excepción, a escritora María Canosa recibiu o premio Carlos Mosteiro de mans da Concelleira de Cultura da Pobra. Un premio que realmente é moi especial polo nome que leva, porque Carlos era un creador da literatura, un escritor preocupado por achegar obras aos máis novos, un home discreto, un home traballador, permítanme que o diga así, un dos meus. Así que será unha auténtica honra poder levar un premio co seu nome e o que espero agora é poder estar á altura. O xurado decidiu premiar esta obra que conta a historia de Miguel, un rapaz distinto, narrada pola súa irmá Lucía. É un libro que creo que vos vai a enganchar a todos desde o principio, porque o protagonista non é un héroe dos que todos imaginamos, pero sí que é unha persona común que todos temos nas aulas. E que calquera de nós podemos ser así. Especialmente a historia da súa irmá, que dende que nace, o coida, está pendente del, e case ela non ten vida por estar pendente dese irmán que é distinto ou diferente, pero que ao final é igual a todo o resto de vos. O premio, que acada xa a súa quinta edición, está dotado con 3.000 euros e a publicación da obra. O remate do acto, os asistentes recibiron un exemplar de Teño un volcán dentro, unha conmovedora novela que constitúe un canto á diversidade e o respecto.